Paco Mantón de Manila. ¡Ja! ¿Onde vas? Música canción esa. ¡Ja! Moi bons días, familia. Mira que son chulo, ¿Onde vas? Pichi. Es un chulo que castiga. Vos castigar cunha receita hoxe. Moi bons días, familia. Que? Como vai a cousa? Acércate un momento a min, achégate, David, porque imos facer unha receita destes que lle gustan ao mundo enteiro. Poucos ingredientes, ben finos, fáciles de encontrar na casa, case para a xente de todos os bolsillos, porque ademais imos falar tamén de eso da economía, o importante que é con 4 cousiñas, facer unha receita saborosa e que ten de todo. Hoxe, sopa de allo branco, con viño así como oloroso e mexillóns. Uns mexillóns que íbamos a abrir con un pouco de viño que ides flipar. Xa verdes como vai a historia. Mirade, poucos ingredientes, como vos dixen, algo de froitos secos e pouco máis. Mirade, temos o xamón. Un xamón que vai facer un topping que ides flipar. Isto é xa casi como floritura. Non ten que estar na receita, pero a min encántame. Xamón, algo de amêndoa, neste caso amêndoa cruda, con un pouco de remollo de auga, xa saberdes por qué. Unha amêndoa tostada e sen pel. Un chisquiño de allo, pan. Algo de vinagre, ese viño oloroso e mexillós. Madre miña, Lidia, vaya receitón, moi bons días. Que tal, como andamos, Iván? Andamos increíbles. En moto, como me din por aí que sí, que sempre den aí na rúa. Andas en moto. En na rúa, acelerado. máis ou menos. En na rúa, tamén me din se me gusta todo o que cociño. Eu digo vos unha cousa. Sí, o único que non me gusta a min nesta vida é o coandro. Digo moitas veces. Pero me gusta a min, así que... Bueno, pues se che gusta, di moito mellor, vale? Me gusta tu picante, o coandro, tienes aí bastante mexicano. A mí gustame todo, sí. Ese exótico, sí, xa vou coñendo eu eses recortes. Pois hoxe non vamos a México nin nada de nada. Hoxe vamos facer unha receita super elaborada, como digo eu, 4 cousiñas, un robot bo, que é importante na casa ter un robot bo de vez en cando para pulir ben, pero senón, un pouco máis de tempo na trituradora normal e tiramos millas. Vale, pero o importante de todo isto é que imos facer con moi poucos ingredientes, como vos contaba antes, neste caso con amendoas, un pouco de auga que vai levar e tal, unha sopa fría, refrescante, tipo, pois, como podes recordar o salmorexo, o gazpacho, esta historia, ou a mazamorra, que ahora falaremos un pouco desas historias. Pero o primeiro que vou facer eu, antes de preguntarche cousas, se che gustan este tipo de tal, é coller un chisquiño de auga, vale? Porque a auga preciso que este ben fría, así que vou coller tamén un par de xeos no conxelador. Veña, así, isto por aquí. Acompáñame, David, un segundo, ou non? Ti que dis? Mira, hai que coller sempre xeo e facer unha historia, porque a auga fría nestas historias vale sempre para que todo este no seu sitio. Hai moita xente que di, pero a auga do grifo vale ben? Sí, vale. Pero este punto fai que todas estas cousas, Lidia e xente na casa, teñan máis sentido. Por qué? Porque ese propio xeo vou no botar tamén nesa mestura, nese tal. Inda que vaya derretendo, que vaya facendo nesta auga. Por qué? Porque o xeo tamén lle dá textura. É un truco que vou dicir antes de comezar, xa, por exemplo, no hummus, este mítico que ti falas moito das legumes e que nos dis, son perfectas e tal. Eu sempre, ao final de todo, nese robot de cociña, cando teño, pois, se lle boto un pouco de tajín, se lle boto un pouco de limón ou non, ou laranxa, que lle podo botar, ou as especias que eu quero, sempre lle boto un chisco de xeo. Por qué? Porque emulsiona ese cristal, se tes un robot que vaya, porque, de verdad... A ver se van a queimar as batidoras. Vale, sí, o robot ten que ser potente como a min, entendes? Forte como un animal. Pero o importante é o que che digo, que ese cristal, ese xeo, vai tal, e vai facendo que se emulsione, quede como... Como diría eu, a diferencia entre un yogur e un yogur grego, vale? Que é como máis... Pero hai que facelo no momento, non? Exactamente. Claro. Exactamente. Importante se non eso cae, evidentemente. Pero ti, no último momento, tes o hummus máis ou menos feito, vale? E colles un xeo e metes a última turbinada e colle máis volume. É como darlle algo de aire e unha textura de xeado cremoso. De, como se chaman estas? Mousse. Que non me saía a palabra. De mousse. Bueno, e non o xogo das cartas, é importante. Vamos a presentar ingredientes e quero que me fales un pouco tamén do que pensamos deles. Vale, temos, por exemplo, esta amêndoa, vale? Amêndoa que vamos a meter previamente en auga. Eu xo fixen onte pola noite. Por que fixen isto onte pola noite? Vale, porque así vai hidratándose, é moito máis fácil de triturar. E de digerir tamén.
Vale, ahora fala... Pois dígame, como eso? Por qué? Non, sí, porque xa aforramos traballo digestivo, non, da remollada. Ou torrada, por exemplo, que sería outra opción. Aquela está torrada, perfecto, vaime increíble. Isto é increíble de ter unha nutricionista con nós, xa verás como vai ir a historia. Eu ni siquiera sabía que era máis tal. Sabes por que o fago eu? Porque o noso robot vaina moler mellor. Entón, que teño na casa a mítica batidora de toda a vida? Hidrata, que vai ser moito mellor despois para meterlle un machucado. 100%. Eu vou empregar tamén este auga, vale? Para que fagades unha idea, é casi medio litro para estas cantidades que son como, pois, máis ou menos 150 gramos de amendoa. Pero isto tamén, digo sempre, é moi importante, vale? Que é como máis ou menos che guste. Que quero un allo branco un pouquichiño máis acompasado máis de amendoa, métolle. Que teño tal, tamén. Así que o que vamos facer nós, xa de primeiras, é coller isto e quero que me collas ese chisquiño de pan, ti, e que vayas sacando, vale, esa miga, un pouco de miga para aí. Sí, así, camao, sí, está máis. Hai unha cousa que tes que saber na casa. Lidia limpa sempre as maus, Non pensedes que chega a calle. A min de pequena berrábame sempre xustamente por comer a miga de Xaracodia. Sempre. Bueno, eso... Isto era a miña forma de pequena de comer pan. Eu teño un montón de cousas na cabeza nestas historias, porque venme mil movidas. A min a comida, en serio, e todas estas costumes e cousas que me vades contando, que me contades tamén na calle e tal, sempre me levan a recordar cousas miñas tamén, non? Incluso olores, que falo moitas veces. Eu non son moi panívoro, non son de comer moito pan e tal, e vouche facer unha pregunta despois do pan, porque co do pan engorda, o pan non sei que, pero hai unha cousa que me flipante, que é cando vai a xente á panadería e colle a mítica barra e vai a casa e chega media barra. Petiscando. Pin, eu de petiscar. Pois pregunta xa para ti, petiscar, como vai o tema? Debemos petiscar todos os días, a todas horas comendo, ou é mellor ter as nosas rutinas alimenticias? Pois mira, nin unha cousa nin a outra. Bueno... É dicir, tenemos que comer si temos fame, se non temos fame non temos por que comer, porque hai que facer un número de comidas determinado e cada día é diferente. Nos levantamos sempre á mesma hora, comemos sempre o mesmo, a mesma cantidade, movémonos sempre todos os días o mismo. Pois o mellor, un día o fin de semana nos levantamos máis tarde, o mellor tardamos unhas horas en ter fame. O sea, non depende exactamente do número de comidas do día, sino si temos fame e que vamos a empregar para saciar esa fame. É máis importante iso. Vale, un bilisco de pan. Cada 2 por 3 vou comendo un cacho de pan. Eso está ben, porque a pregunta iba por aquí, que moito tal. O pan, engorda ou non engorda? Xa estamos, Mira, ti quero saber, porque... merca un bo pan integral e desfruta do pan tamén, non? Vale, escoita, isto non é pan integral. O pan blanco, se temos, por exemplo, para tal, non valería? A ver, vale todo, non hai nada que este prohibido, pero... Estou hasta aquí, Lidia, hasta aquí do integral, macho. Estou hasta aquí todo integral. O arroz non fai unha paella, un arroz integral, non sei que tal. E isto, neste caso, sí que valería, porque ten máis aromática, non podería tal. Sí. Pero o salvado tamén se é moi duro, como vai no pulir todo, ese robot tampouco pasaría nada, podría ser perfectamente integral. Hai calidades e calidades de pan, igual que hai pan branco que che pode gustar nunha panadería noutro non, calidades de pan... Pero sabes o que pasa? Co integral pasa igual, Ti sabes lo ben que tes zona de pan, o pan en Galicia. Casi é difícil encontrar o malo, pero tamén se encontra. Ollo piollo, tamén se encontra. Veña, eso chégame, perfecto. Vas deixar esa codia por aquí, veña, por aquí mesmo. Deixame aquí. A codia vou unha para atrás, porque isto sabes o que fago eu? Ca toda esta historia. Despois tosto ben e ainda fango o pan relado. Claro. Caseiro que che digo moitas veces. Bueno, vamos a deixar eso por aí e sí que vamos a empezarnos a traballar porque xa temos os nosos ingredientes. Importantísimo, como vos decía, é ter esta historia. Teño aquí un robot, aquí, e vaimos sacando, por exemplo, e vaimos sacando esa historia. Porque temos que facer o seguinte, ir triturando absolutamente todo estes ingredientes e ir vendo como vimos facendo. E antes deso tamén imos facer outra historia, xa verás. Aí, isto para aquí. Aquí ben metidiño, isto, que non che vou dicir como vai, porque isto normalmente ten unha trampa, xa verás. Metes aquí e aquí encalla. Perfecto. Vale, isto é para meter, pero vamos a hacer isto que é moito máis sinxelo. Améndoas e auga para dentro. Mirade. A receita, estamos a falar un montón porque non ten moita complicación, pero sí, hai que poñer no seu punto. Bueno, ti falas sempre, Vale, sí, bueno, non, escoita, é verdad. Hai ás veces que o sinxelo vale, premia, hai moitas estrellas Michelins facendo historias con pouquiña cousa e tal, pero hai que facelo ben. Totalmente. Isto falo mal e va só tal. Mira, aquí, améndoa tostada, vale? Neste caso, podría darlle un golpe na tixola e tal, e meterlle, pero xa veñen tostada, non a preciso. Meto pa aí pa dentro. Mira o que estamos a facer, rapidamente. Agora, cólleme aquel allo, por favor, e pélamo. Veña, perfecto.
Aquí empezamos a falar. É unha sopa de allo, é un allo branco, colle un pequeniño destes e vente. Mellor. Toma, así, simplemente. Gracias. Un allo branco, unha cousa. Aquí unha historia moi bonita. Pénsase que como é unha sopa de allo que non é o mesmo que un allo branco, que leva 50.000 allos, non, leva un dente de allo e incluso xente, pero pas cantidades, mete media cantidade. E hai xente que tamén lle quita o xerme, que di que ten gases, non sei eso se é verdad, que dá gases o xerme. A ver, hai un tipo de fibra que está no allo, que está na cebola, no? Que está no porro, que persoas que teñen inflamación intestinal pode sentarlle mal. Entón, que facemos? Podemos quitarlo ou podemos empregar aceite infusionado en allo. Perfecto. Porque lle deixa o sabor sin esa sustancia. Cando estamos a falar do xerme, que moita xente que coñece o Estachebo, coñece a cociña, sabe o que estamos a falar, pero claro, aquí Lidia chana de moitas cousas e tamén vale. O xerme é esta cousa que temos por aquí, vale? Eu personalmente non yo quito, depende da elaboración. Hai moitas veces, ou se grela un pouco, que se dira a miña casa grelar, que queda un pouco verde, empeza a sacarse a folla, e tamén quito. Eu, o dente de allo enteiro. Acordadevos, cantidades na casa, danos un pouco igual. Agora que teño ese allo, vale, punteo ese pan tamén, mirade como vai a historia, e teño esa auga fría, verdad que sí? Que crees que en Galicia antes. somos de sopas frías? Non. Mira, non é que sei que non somos de sopas frías, vale? Que é unha cousa tamén que non entendo moi ben, porque a min, donde haya un gazpacho, un salmorexo que dicía antes, unha mazamorra, que tal? Que diferencia? Espera, que sempre me estás a meter ti en historias. Espérate. Entre mazamorra e allo branco, cal é a diferencia? Non teño nin idea. Pois a única diferencia é que leva a mazamorra menos auga, que é un pouco máis espesa. Máis espesa. E que normalmente ponse de topis en plan en Córdoba, porque é moi cordobesa tal, ponse, non, o máis o tal, sí, ponse ovo. En este caso, normalmente, cando se fai por outros sitios o allo branco, ponse unhas uvas ou algo tal que lle queda moi ben. Pero nós, neste caso, imos empregar mexillós. Oh, somos incríveis. Mira, eses xeos que vos contei, esa auga. Simplemente con isto. E agora, afinando ben, cólleme, por favor, ese vinagre. Vale, e aquí tamén o gusto. Normalmente aquí controlo un pouquichiño. Vou coller como para estas cantidades unhas 4 culleradas, vale? Pero tamén a ollo podría ser. Pero para que vexates na casa como vai a historia, 1, 2, 3, e despois vou probando, que che un chisco de tal, e 4, mira como vou controlando. Pero mira, se podría chamar sopa de amêndoa, non? Porque é sopa de allo, leva un dente de allo. Vale, pero sabes o que pasa? Que despois queda tan branquiña, tan todo, con ese pan, con ese tal, que parece que leva leite. E non leva leite, que moita xente, como que eso non leva leite? Pero leva calcio. Vale, por qué? Porque a amêndoa é unha fonte estupenda de calcio para a xente que non pode tomar leite. Mira, ben fiado, Sempre churrea. Fálate calquer cousa, pero isto fasa na tal. Estamos tomando café antes de chegar ou calquer historia ou tal, ou cando acabamos da receita, tomamos un cafetiño e tal, e empeza a falar. Outro día foi non sei que, pois isto ten moito ferro. A ver, pacho. Outro día foi, estou falando sempre deso. Eso ten moito potasio. Pero que che pasa? Eu teño de todo, non é que non me cae o pelo, estou sempre sorrindo. Eu teño máis nutrientes no corpo. Ti tes unha alegria. Tío, fai unha cousa, a min eu digo sempre, se chupas un pouquiño de min, tes unha enerxía increíble, é maravilloso. Mira, eu por aquí, un chisquiño, neste caso non lle vou botar pementa porque non lle quero ningunha, sí, un chisco de sal e despois vamos ir probando. Antes de empezar a facer ruido, como cacheiráns, porque isto sí que é preciso que metamos aquí a historia, vale, quero contar por que veñen os toppings e que cousas imos facer, vale, isto vamos a metelo por aquí, vale, deixamos un pouquiño, isto cho poño por aquí despois e tal, e vamos a coller os mexillós, vale. Importantísimo, que me encanta. Os mexillós podemos abrirlos de moitísimas maneiras. Estamos en Galicia, unha altar que falaba antes, cando empezábamos da cociña e de tal, e do económico, doxe, auga, un pouco de pan, do día anterior. Pouco máis, unhas liscos de xamón que teño por aí, que vou facer unha historia agora tamén, a ver que me fai Lidia con iso. E o que fago é coller, por exemplo, uns mexillós que son baratísimos, que están tal, e que sempre, depende da época do ano, teñen, pois, ademais de moitos nutrientes que non quero que me fales, que non xa empezamos con as historias que che coñezo, dan sempre moitísimo sabor. E vamos a xogar, en vez de con esos doces, con esas uvas e con esas historias, coa continuidade do salgado, vale, con ese toque de vinagre e tal, é un pouco doloroso. Cólleme ese viño. Veña que ahora sí, vos encende o lume, home, veña. Vamos. Collemos por aquí, por exemplo, esta oliña. Collemos tamén isto por aquí, que teño... Non vos dixe desconta, Teño olas, teño potas novas, son máis bonitas. Aquí estaba hoxe Sara toda contenta, porque dicía, estamos estreando cousas tamén novas e tal. Como? Mira, trouxome unhas... Non sei onde foi a comprar, pero trouxome unhas
escandalosamente bonitas e outra vez así, sen ningunha refrejada. Vale, viño oloroso que temos por aquí. Valería un viño, por exemplo, albariño, ribeiro, sí, treixadura, tal, o que queirades, home. Neste caso, eu empregaría sempre algo que teña matices aromáticos porque ximos xogar e facer unha pequena emulsión final con el, vale? Pero para min é importantísimo, de verdad, que sepamos que isto tamén vai dar matices. E non é por botar moitísimo viño. Mirade onde vai o viño que vamos botar. Mirade. Ese é o que leva. Vale, un chisquiño de nada para abrir, porque a propia auga despois imos facer. Isto vai facer que colla matices moi increíbles de madeira e tal. O viño oloroso, para que non o seba a xente, non é un vino Pedro Ximénez, que moitas veces vai escollendo así para ese lado, non. Ten un porcentaxe de azúcar dun 15%, non dun 30% para arriba, que sería eses vinos máis doces, moscatéis e que a compañía. E sí que, para min, pos arroces, para algunhas carnes, e sobre todo para matizar nesta sutilidade de allo e amêndoa, vai quedar moi ben. Pero tamén, para gustos, ir xogando con iso. O que facemos nós é coller mexillón fresco das nosas rías, un segundiño de nada, que o que vou facer tamén é ir. Hoxe non che deixo, hoxe non che vou mandar fiar. Ven comigo, Muscus, ven comigo. Vamos coller un pouquiño de Romeu, simplemente, vale? Vamos a coller así un par de fianchas e ímolo lavar rapidamente aí esas motiñas de pó, vale, que sempre digo, e ímolo meter aí. Por qué? Porque despois esa auga do mexillón, vale, ese oloroso que lle acabo de botar, ese viño, e un chisquiño de aceite, que falaremos agora tamén, vai nos a dar todo o que temos xa para matizar os sabores. Os sabores e moitas máis cousas. Así que isto para aquí, agora esperar a que ferva un anaquiño casi nun vapor nese viño que empeza a dar tamén as súas historias e vas a dar de conta que 3-4 minutos, como moito, con estas horas que me trouxo Sara, preciosas e bonitas, tira pa diante. Viño, pa fora, non preciso máis, e agora ven unha cousa ben bonita. Toppings. Esta receita vai lavar con toppings. Colle un par que teño xa todo preparado. Toppings, pero explica que son toppings porque utilizas así unha palabra inglesa. Un par de pratos, cólleme, eso non o preciso. Sí, xa estás perdida, porque era... Non, 2 pratos, 2. Por que che puxen 2 aí? A cociña segue sendo miña. A cociña segue sendo miña, xa verás. Vale, toppings. Xa, igual ti non o sabes, pero a esta xente na casa, aí igual hai algún novo. Pode ser que a xente nova... Porque falas en termos modernos, toppings. Pero a xente moi moderna, Aí onde ti estás, do Sinda, ten WhatsApp, ten de todo. Ti non ti que pensas. Bueno, home, bueno. Xa verás como así. O que imos facer aquí é isto. Temos coller un par de rebandas de papel de cociña e imos coller, vale, uns liscos de xamón para facer no microondas. E topping é aquelo que lle botas por riba a unha comida. Por exemplo, este allo branco vai levar de topping uns mexillóns e un crocante de xamón. Crocante de xamón que vas facer ti, Lidia. Veña, a ver. Vas facer ti, xa verás como así. Vamos coller este xamón, imos poñer por aquí, vale, para que se deshidrate, para que perda esa graxa. En vez de metelo no forno e gastar electricidade, estar como media hora ou 40 minutos, vouche dicir que o poñas, canto tempo? Onde? No microondas. Un minuto. Veña, va, un minuto, é precavida, veña, un minuto, se non está, seguimos. Revisamos. Veña, un segundo, ven para aquí, perdón. Estou mirando unha historia e imos quitar este cachiño con a tesoira. Nada, porque non quero que se me queime esa parte. Sí, cuadriculada. Na cociña, se non eres así, despois hai sorpresas. Vale. Veña, vai para allá. Eso que querías, comer. Un minutiño, vale, nada máis. Podes vir para aquí. Esto vai a abrir. Vale, eso está aí, perfecto. Veña. Eu collo un cunco. Vale, se queres quedar ir atrás, quedas, pero podes vir para aquí, que eso ainda espero un pouco, a mí non me importa. Non se queimará, non? Mira. A ver. Non se queima, un minutiño tal. Isto é unha historia. O teu microondas vai a 600, se vai a 800, a 800. Boa potencia, un minutiño, imos mirando, sen queimarse, pero non é maxia, vale? Non o estou facendo o cociñeiro, a nosa Nutri, e vai non facer exactamente igual que a min. Aquí, mira, como empeza isto a sacar, está bo o xamón, xa valería para comer así. Xa empeza a sacar ese vapor, vamos a intentar abrir un pouco, mira como están a ferver un chisco, deixeme por aquí, collo isto, e mira o que facemos. Nunca me gusta facer o mexillón de máis. Outra cousa do punto dun mexillón. Cando non, fora.
esa propio vapor, se temos unha ola, neste caso, que non vai sacando esas historias, vai abrindo ese mexillón, deixamos o suficiente, vou abrir outra vez, que preciso un minuto máis. Vale, vamos a ver aquello por aquí. Imos sacar o xamón. Eu espero a ver que me di... Vou sacando, se están estes por aquí, vou sacando perfectamente. Mirade, un minuto máis. Veña, como vos contaba, un minuto. Voume queimar. Voume queimar. Pois colle un trapiño, eso é perfecto. Váleme, ti colles un trapo e non pasa nada. Vale, mirade o que fixen. É moito mellor botarlle un minutiño máis a eses mexillóns que facer esa historia. Perfecto. A ver, que tal estará. Sabes o que pasa? Que eu teño unhas maus de ferro, así que eu... Tal, vale. Como ves? Un pouquiño máis? Vale, imos a ver na casa. Como vemos? Ti xa dis un pouquiño máis, non? Eu diría sí, un chisco máis. Un chisquiño máis, é que é un chisquiño máis. E despois hai que desaltar. Colles por aquí, volves a meter, colles isto, que eu non teño tanta historia. Vale, os cociñeiros temos... non temos, como se chama? Sensibilidade nas mans. Non temos ninguna. Veña, fora, agora sí. Veña, vamos para aquí. Espero ese minutiño máis. Un minuto, eu creo que un minuto creo que é suficiente, Sí. Veña, perfecto, correcto. Eu xa apaguei isto, abro e mira, por favor, no tocante de como está e como... Ule, por favor, ule ti. Cheira a erva. O Romeu é increíble, pero non só o Romeu. Escoita, o Romeu, ese oloroso, de verdad que fai moito, moito, E o que temos por aquí é xa un mexillón. Aberto non, o seguinte, grandes como un día sen pan, para facer agora que templen e mornen un pouco e que queden no seu punto ideal e óptimo. Mira, eu que como non me queimo, mira de isto, ven por aquí. Por favor, mira isto. Wow. Mira, cheos, podo dicir unha cousa? A ver, non me das. Non, cala, onde vas, Lidia? Onde vas? Onde vas? Onde iba, xa. Mira que pin. Ti pos isto aquí, maravilloso. Que tensión. Isto que vamos a ensinar agora, isto que faga un pequeno rebote, case como entrecot, cando estamos a falar un pouco dese entrecosto ou tal, que teña certa gomosidade, pero que non este chicloso. Este é o punto perfecto dun mexillón. Veña, por aí. Vai coller o xamón. Temos isto que eu vou tamén, teño que coalo, hai que facer varias cousas, que senón xa se acaba o tempo, acábase todo, e empezamos a facer as nosas historias. Veña. Vale, a ver iso. A ver. A ver iso. Vale, xa empeza, mirade. Eu metería... Ainda máis, un minuto máis. Sí. Mirad o que está a pasar aquí. Isto é cociña, non pasa nada. Isto empeza a estar crocante. Hai unha cousa importante, a humidade desto, que imos quitar xa. Sí, cambiamos o... Vamos cambiar estes, só estes, E imos seguir quitándolle esa graxa. Moitas veces o teu xamón ten menos grasa, non pasaría, un pouquiño menos, e témolo xa feito, vale. Aí, botamos de plato, un minuto, último minuto, e temos xa eso perfectamente. É importante, sobre todo, Lidia, escoitade na casa vos, que tedes tal, eso, hai que despois sacalo, vale? E deixar que se enfríe, porque aínda así ese buff, ese vapor que vai sacando, sigue deshidratando ese xamón. Vale, último minuto. O que fago eu por aquí é sacar isto. Mirade como estamos xa a bulir un pouquiño máis. Déixame coller estes dos historios, tede cuidado, aquí, tal, e o que fago é coar. Por que estamos coando este líquido? Este líquido é, de verdad, maxia pura. E por que é maxia pura? Vale, importante para min falar desto, porque ten o oloroso, vale? E ademais do oloroso ten todo o que deixou, ese zume do mexillón. Polo tanto, agora, ben coado, porque estes trebellos son increíbles, vale? Deixan toda a terra aí, mirade esa terra, por favor. Mirade esos desperdicios e tal. Isto fora para lavar, e aquí tería eu xa un zume, un caldo, para un arroz, para complementar calquer cousa ou para facer a última hora unha vinagreta con un pouco de aceite e un pouquichiño dese oloroso con ese mexillón. Vale, deixamos por aquí, facemos o seguinte, colle o xamón, que ahora sí que se está a acabar a historia, temos isto xa emornando, menudos mexillóns temos hoxe. Que cousa rica, Dios mío, que cousa rica. Veña, non te me queimes, Lidia. Nin trampa nin cartón. Aquí fixemos todo de cotío, aí está, e ahora quita. Que se empece... Ahora sí, que se empeza a deshidratar. Cuidado cos casmaus. Mirad o que está a pasar. Vale, está xa embeleceu isto a graxa, ímola quitar, a que non precisemos, e isto vai empezar a encoirar, mirade como xa empeza a estar prácticamente sequiño, según empece a enfriar, vai quedar super crocante. Ímolo ver despois tamén. Agora, nos, chisco dun aceite, neste caso, vale, eu
en vez de picual moi intenso en tal, un hojiblanca que lle chaman, que non sei como se chamará en galego, pero hojiblanca para tal, e imos facer o seguinte. Mais ou menos 150 mililitros de aceite para esta historia. Vaise metendo, vale? Eso, xa lle betamos sal, acordádemos, depois hai que probar, ten esa amendua, ten ese pan, ten esa auga, ese xeo que vai facer que tal, e nós, o primeiro que facemos, Lidia, é darlle unha boa barallada. Epa, eu sempre bailo con estas historias. E según vai metendo, vai emulsionando, nós botámoslle un chisquiño de aceite, vale? Para que vaya facendo das súas. Neste caso, eu teño o ollo piollo, medio litro de auga, 120 de aceitiño. E si, xogando pouco a pouco a que esa emulsión se vaya facendo, vou deixar calar un pouquiño, se vaya facendo e non ter presa, vale? Un bo robot fai, importantísimo, que non se quente moito o que temos aquí por esas coitelas e que en 3-4 minutos eso este perfectamente emulsionado e sigamos xogando un pouco con ese aceite para ver que pasa. Mesillóns abertos, quedas por aí? Veña, hai que empezar a abrilos, escollelos. Esto emornando e esto xogando. Chisquilichasqui! Emplatamos o conxunto. Veña, vamos por aí. A ver, vas ou non vas? Ai, home, veña, dalle! Hoxe cociñamos allo branco con mexillóns ao viño. Comezamos collendo as amendoas hidratadas a noite anterior para meter no noso vaso batedor xunto ás amendoas tostadas. Un dente de allo, miolo de pan, auga, xeo, 4 culleradas de vinagre e triturar, emulsionando con aceite ata a textura desexada. Por outra banda, engadimos os mexillóns dentro dunha tarteira cun chisco de viño oloroso e unha ramiña de romeu ata que abran. Ao mesmo tempo que poñemos no microondas xamón entre dous pratos con papel de cociña para que solte toda a súa graxa e quede ben crocante. Só queda empratar o conxunto cunhas gotiñas de aceite de oliva e a papar! Vamos! Menudo allo branco, menuda historia que temos aí. E que cousa sinxela. Un pouco de allo, un pouquichiño de pan, auga, vinagre e amendoas. Eso sí, xa acompañas con un mexillón e con un xamonciño, A min gustoume do topping. ¡Ja! Topping! Espera aí, ó. Mira o topping como fai. Colle aí. Mira, ensina o ruido, Mira, mellor o ruido na boca. Fai Noela e todo así. Esto é o allo branco do Está Chevo. Auriño!